Non os recortes no ensino público. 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 Hoxe, 18 de outubro, estamos a celebrar concentracións ao longo de todo o país en defensa do ensino público e contra os recortes en educación. Estas concentracións, nas que está chamado a participar o conxunto da comunidade educativa, alumnado, pais e nais e profesorado, reclaman un cambio da política educativa e da actitude da Consellería de Educación e queren trasladarlle ao goberno galego a mensaxe de que rexeitamos os recortes no ensino público e as políticas de privatización dun servizo público esencial. A imposición do incremento do horario lectivo do profesorado que a Consellería se negou a negociar vai impedir ou deteriorar a realización das actividades necesarias para manter os niveis de calidade do ensino público, as dinamizacións das bibliotecas, recursos TIC, convivencia escolar, mellora da calidade educativa, dinamización dos programas internacionais, etc. Isto irá en detrimento do ensino público, que non contará co abano de recursos que a anterior xornada permitía. En primaria, as persoas que aprobaron as oposicións fan prácticas dunha especialidade distinta da que aprobaron, o que é máis grave aínda, en prazas de pedagogía terapéutica, de audición e linguaxe e orientación. En secundaria, esta imposición xa provocou que se incrementase o número de profesorado que ten que impartir materias das que non é especialista, con claras consecuencias da calidade que presta a educación pública. Así mesmo, impídense os desdobres e os agrupamentos flexíveis. Faltan prazas de educación permanente de adultos e formación profesional. Son moitos os alumnos e alumnas que non poden cursar as optativas desexadas e a atención á diversidade e as necesidades educativas especiais non están completamente garantidas. Este curso iniciouse cunha reducción de máis de 1000 profesores para que hai máis... Podes abrirme o coche. É que polo canto non sei ler. Hai máis alumnado escolarizado, así como a masificación das aulas. Por iso é que reclamamos a retirada de todas as normas e institucións que os provocaron. Ademais das citadas, a orden pola que se modificaron os casos de persoal e as consecuencias do decreto polo que se transformaron en centros integrados de formación profesional varios centros de secundaria, que se traduciron na perda de miles de postos escolares e na perda de centros de unidades educativas. Tamén as instruccións polas que se exixiu dos centros a eliminación dos dobles impoñendo as ratios máximas de alumnado por aula, sen atender as necesidades educativas que poidan existir. En definitiva, rexeitamos todas estas medidas porque foron un instrumento utilizado pola Consellería de Educación para reducir a dotación de profesorado dos centros escolares. O motivo real que leva a Consellería de Educación a impoñer estas medidas non é outro que continuar desmantelando os servizos públicos co obxecto de avanzar na súa privatización. Trátase dunha directriz que veu aplicando xa no pasado curso, ao deixar de realizar moitas das sustitucións necesarias e ao recortar profesorado nos centros. Falan de xestionar de xeito eficiente os recursos da Consellería, mas este argumento non se sostén se consideramos que se tiran libros de texto polo único delito de estar en galego ou se invisten cantidades importantes de diñeiro de todos nós de propaganda innecesaria e perniciosa. Por tanto, recortan no ensino público, pero sempre coa única intención de desprestixialo en favor do privado, aínda que neste último se segregue alumnado por razóns de xénero. Todas estas medidas comportan non só a reducción dos cadros de persoal nos centros, tamén o deterioro da calidade do ensino e na atención á diversidade, e finalmente a destrucción de emprego. Para cometer este ere encuberto, a Consellería de Educación realiza unha campaña de desprestixio da función docente, enviando unha mensaxe de descrédito do profesorado á sociedade, actitude que, por outro lado, é unha norma para esta Consellería o seu conselleiro afronte, xa que reiteradamente se ven negando a atender as demandas dos centros de máis profesorado. A isto hai que sumarlle
as deficiencias na prestación dos servicios complementarios, nomeadamente a negativa a facerse cargo do funcionamento dos comedores escolares. En canto á vigilancia do alumnado transportado, a Consellería de Educación non busca solucións á problemática actual, que non é outra que reducir os tempos mortos de espera do alumnado. Pouco lle importa que o alumnado chegue aos centros moito antes do inicio da actividade lectiva, con tal de aforrar liñas de autobuses. Compre aclarar que este mecanismo só vai en beneficio das empresas privadas do transporte escolar, que pretenden así incrementar as dobraxes das liñas para reducir autobuses, mentre manteñen os ingresos que perciben na Consellería. A vigilancia do alumnado transportado vai permitir modificar os horarios a súa conveniencia, impondo o horario de apertura dos centros, como xa está a suceder, e tempos de espera do alumnado injustificables. A solución non é impor a función de cuidado do alumnado ao profesorado, senón ter liñas suficientes para que o alumnado non teña que madrugar máis nin esperar tempos inadecuados ao comezo das clases. En todo caso, é incongruente que esta función vaya en detrimento da dedicación do profesorado ás funcións pedagóxicas. Saiba o señor conselleiro que o conxunto da comunidade educativa se considera agradecida polos continuos, perdón, Dios mío, agredida. Este lapsus, por favor, que conste en prensa. Se considera agredida. E a mí xa me extrañaba. Por os continuos atropelos contra o ensino público e rexeita que pretenda manipular a opinión pública a través dos medios de comunicación, usando a prensa, a radio ou a televisión para enviar mensaxes falseadas da realidade, así como a página web da Consellería con fins partidistas. Vostede, que xa tiña pouco, ven de perder todo o seu crédito como conselleiro. Con este proceder, estes ataques do ensino público, o mellor servizo que se lle pode facer a educación galega é indivisible. O ensino galego non merece un conselleiro que falta a verdade, despreza e insulta ao profesorado e non lle importa a calidade do ensino público. O presidente Núñez Feijóo e o conselleiro de Educación deben saber que non imos parar de mobilizarnos até conseguir parar esta agresión sen precedentes, porque calquera recorte que se produza no ensino público é un recorte das prestacións sociais necesarias, moi especialmente en tempos de crise, e porque o ensino é un dereito de todas e todos, que os gobernos teñen a obriga de garantir nas mellores condicións posibles. Só a través do ensino público se pode minorar as diferenzas sociais e se poden formar as xeracións do futuro nos valores de liberdade, da igualdade, dos dereitos humanos e da democracia. Por iso o ensino nunca pode ser medido con criterios de rendibilidade económica, e a súa oferta de calidade debe estar garantida para todas e todos, independentemente da procedencia socioeconómica ou xeográfica. En defensa do ensino público e da súa calidade, non aos recortes en educación.